proxecto que moitos anos atrás comezou Miro Moreira, que xa o conocedes moitas e moitas de vos, e que vos vai falar un pouquiño como se lle ocorreu todo isto, non? Voces ledas sobre vos, os nenos. Dentro dun intre, os vosos compañeiros e compañeiras mostraránvos como se desenvolven as súas clases de voz de canto. Tedes que ter presente que non vimos a escoitar un concerto, senón a observar como traballan as súas voces nun aula aberta a todos. Seguro que en moitas ocasións preguntáronvos que queríades ser de maiores. Algúns dos meus compañeiros de cole e eu queríamos que a nosa profesión fose facer música, cantar e ensinar os nosos progresos aos demais. Por que razón? Pois é moi simple. Porque cantando no coro do cole nos sentíamos moi a gusto. Fixáramos, practicábamos e xogábamos xuntos coa nosa voz todo tipo de músicas. Esforzábamos todos para que saíse o máis bonito posible. Entrábamos ou podíamos entrar algo cansos e no fin da clase atopábamos alivio e o máis importante, saíamos sempre cantando e con sorriso. Entón, non podíamos pedir máis. Facíamos un esforzo en equipo e ao final do traballo, ben feito, mostrábamos as nosas capacidades musicais e vocais en pequenas actuacións e concertos cara ao público, e iso gozábamos moitísimo. E eu pensaba que se podo traballar no que me gusta e me fai feliz, gustaríame abrirlle camiño a nenos e profes. Con esa intención, creamos hai algunos anos nun coro de maiores que se chama Orfeón Terranosa un taller infantil de canto, dos que propagou Lucía, do cal xurdiu este renovado proxecto que hoxe vos presentamos. O proxecto de educación vocal e canto Voces Ledas consiste en incentivar aos nenos para facer música coa voz. Queremos que traballando a nosa voz dunha forma saudable e cantando en grupo sentímonos ben é unha fonte de delicia. Lucía, Mariola e eu e o equipo directivo do Orfeón formamos un equipo e comentamos as nosas ideas. A nosa voz é moi persoal. É como a nosa pegada do dedo. É única e irrepetible. E revela todas as nosas emocións. Pois canto mellor a utilizamos e máis cantamos, máis bonita, máis potente e máis resoa da voz. O coidado da nosa voz é moi parecido ao coidado exixido na práctica deportiva, porque os plegues vocais son músculos. Para protegelos e coidalos, traballanse con moito mimo, atención, disciplina e rigor. Da mesma maneira que traballan os atletas. Cantar é como falarlle aos demais. Igual, só que con música. E agora pídovos, aos menos non vos costa nada, que imaginedes un mundo sen música. Se non houvese música, que teríamos que fazer? Inventado. É difícil imaginar todos os momentos importantes da nosa vida sen música. Todos participamos da música e recomendamos-vos que, aínda que desafinedes, non deixedes de cantar, porque todos temos dereito a expresar os sentimentos, emocións e os nosos pensamentos coas nosas cancións. Queremos que non só os dotados e os mellores deben cantar, senón tamén os que non teñan tan bo oído e tan boa voz, por unha razón moi simple, porque non practican, simplemente eso. Por esa mesma razón, necesitan cantar máis que os outros. Todos temos que ter a oportunidade de crecer vocal e musicalmente. Nas sesións de Voces Ledas gozamos en grupo de novas cancións de diferentes estilos e povos, de novos, utilizando o noso principal instrumento, a voz. A nosa intención ao facer este acto e aula aberta é tamén dar a coñecer este proxecto a outros coles, a outras institucións que estén interesadas no cultivo de boas prácticas para a voz. Aos profes, dicirvos que, como todos sabemos, a nosa voz é a nosa principal ferramenta de traballo.
As estadísticas dinnos que existe un 50% de baixas laborais por motivos de alteracións vocais. Por tanto, é a nosa responsabilidade coidala e, máis aínda, axudar os nosos alumnos para adquirir uns hábitos vocais correctos e saudables. As institucións e asociacións de pais e nais dicimos que a instauración de ocupacións que traballan no ámbito no formal nos colexios e asociacións son transcendentes porque son un factor de cohesión, crecemento persoal, boas prácticas, sensibilización e despertar de diferentes capacidades nos nenos, mentras que destacan, por suposto, as musicais, que convén cultivar desde os primeiros anos. Estamos moi agradecidos ao Cole López Ferreiro por atender a estas actividades de socialización que favorecen unha convivencia amable e segura entre os nenos. É un traballo que fixemos con moita dedicación, entrega e con respeto absoluto e, sobre todo, con moitísimo cariño. Moitas gracias. Vamos falar como psicopedagoga que buscamos e cales son os nosos principios filosóficos para traballar. Fun a 2 países con 2 bolsas de estudos porque ali existían programas nacionais de canto. En Argentina e Inglaterra houve 2 programas que, por desgracia agora, pois están aí que sí que non, por moitos motivos diversos, no que levaron o canto gratuito, a formación vocal e, en algúns casos, instrumental, gratuita a todas as escolas, en altas porcentaxes. En levalo polo menos a Galicia, porque eu vivo ali e teño un compromiso co que estou facendo. Entón, a partir de aí, tomei nota de moitas cousas que poderían ser melloradas e intentar leválas aquí. Por iso comezamos con este coro piloto no López Ferreiro, vale? E vos que se non ensinamos e aprendemos sendo felices e disfrutando, a cousa non vai funcionar. Non só vos, eu tamén teño que ser feliz dando vos clase. Pero, nun momento que tedes libre, que cambiamos de actividade, que tal, eu escoito como improvisades. E como, a través dun motivo, dunha canción, empezades a inventar as vosas cancións, incluso mudando as letras. Iso é un proceso creativo, estades creando vos melodías, letras, música, coa voz. E iso é o que tamén pretendemos. Mirade, durante todo este curso decía, bueno, e el coro cando actúa, non? E el coro, e el coro, e el coro. Claro, nos o que buscamos é que cada clase sexa pois, un ambiente agradable, no que se aprenda, se comparta, pero sobre todo, saiamos contentos. É dicir, ten que haber unha atención individualizada. Por iso, as nosas clases sempre as facemos en grupo e van saindo as nenas e nenos cada 10 minutos en grupos de 3 para traballar, neste caso con Mariola González, algúns aspectos máis técnicos, vale? Para fixarse e poder escoitar cada voz e atender as necesidades que cada unha ten de vos. Traballamos técnicas de meditación, de relaxación, aí non sei se se ve moi ben, teño un cunco tibetano, e sobre todo traballamos moito o corpo, porque para controlar a voz, que é o que primeiro temos que controlar? E dominar o noso corpo, vale? Non se fan probas, a mí non me importa se un neno non pode afinar, se outro non sabe colocar a voz, ou se outro canta de falsete ou canta de peito. Non me importa. O importante é que veñades libremente. Tamén, cando algunha nena quixo abandonar ou neno, tamén abandonou libremente. A presenza da profesora de música, apoiando este proxecto, Diana, foi tamén moi importante porque nos preguntábamos moitas cousas a ela, que che parece isto? E ela tamén, de alguna forma, pois, podía completar un pouco as súas clases, non? Para saber como traballar a voz especificamente, non? Entón, foi un intercambio moi enriquecedor, que a mí me axudou a conocer máis aos nenos, a Mariola tamén e a Miro, e a ela, pois, ver un pouco tamén conocer unha dinámica nova de traballo, non? Ou diferente. Atender a los niños de manera un poco más individualizada. ¿Por qué es importante esto? Porque muchos vienen con la voz muy ronca muchas veces, están todo el día dando voces, como hacía pues nuestra amiga del cuento, y lo importante es ver también, no ponerles a cantar así como así en un grupo donde eso muchas veces no se detecta, para que fuercen más la voz todavía sin saber un poco cómo corregir eso o cómo intentar que no le vuelva a pasar. Todo lo que cuenta Lucía en la clase grupal luego se refuerza siempre individualmente. Y no mucha técnica, pero sí la suficiente como para que no fuercen, relajen toda esta zona también. Porque si gritamos así, no nos sale la voz, pero si nosotros apoyamos la fuerza donde había que apoyarla. ¿Os acordáis?
aquí en el abdomen. Seamos pocos, 1, 2, 3 alumnos máximo para trabajar el oído, que es fundamental. Tienen que cantar en grupo, entonces tienen que afinar, tienen que entonar. Ya pasó, muy bien. Eso. Lo primero que hacemos es que lo escuchen, que emitan, que afinen y a partir de ahí afinamos intervalos. Bueno, es una manera un poco de educarles en el oído, que todos canten a una, que den la misma nota, que se escuchen, que es muy importante, que si alguno de ellos detecta que no está dando esa nota o ese sonido concreto, lo busque y cuando acaba encontrándose, lo nota, lo sabe, se queda con esa sensación y poco a poco cada vez lo hace mejor a la primera. Lo primero que les gusta mucho es que me tienen que identificar lo que suena aquí. El diapasón es un instrumento de afinación que se ha utilizado siempre para afinar todos los instrumentos de las orquestas y demás, hasta que hubo afinadores electrónicos. Pero bueno, esto es fundamental. Empezó baixa, pero al final encontró el sonido. Eso es bueno, porque a veces no se da la primera. Están trabajando el oído, tienen que dar la nota que yo doy y si no la dan, yo quedo ahí con la nota hasta que la encuentran y cantan a capela. No hay música, instrumentación acompañando, no tienen referencia ninguna musical, tienen la música aquí y aquí. Facemos moi diferentes traballos de relaxación. Un exemplo de relaxación, como pode ser, ocórreseme a mí un robot. Como era ese exercicio do robot, de tensión-distensión? Lembrádelo? Como era? Movémonos como robots. Tensamos, distensamos. Poñemos aire, poñemos un dedo e imos soltando sen coller aire no medio, ata que se nos esgote, ¿sí?
foise de terra en terra e de lugar en lugar. Topou cunha lavandeira lavando nun areal. Bernardiño, señora, que novas podes dare. Bernardiño e a raíña, o paxariño gañaré. Ao dicir estas palabras, Bernardiño protestai. Que te trouxe aquí, Isabela? Que te trouxe este lugar? Os amores, Bernardiño, por aquí me fan andare. Collerose polo brazo, eu xe pasearé. E cando os virarán, Os dou mandar a matar. Hai lenteira no coro e hai lenteira no altar. De la nace unha fonte e de un verde olivare, tanto crece un e outro que os dos nacerare. cando os ventos sopran mainos, Os ventos sopran máis, os dous se queren falare. os dous se queren falar. Cando os ventos sopran rexos, Os ventos sopran tres, os dous se queren bicar. os dous se queren bicar. bastantes, ademais, investigacións, documentos de organismos que están insistindo que faltan novas voces ben cuidadas, non? Entón, non é só o compromiso de que as nenas e nenos les guste cantar e queiran ir a un coro, é que os profes nos ten que gustar cantar, facer este traballo, e además nos ten que gustar os nenos, darlle continuidade, crear un coro juvenil. Nos gustaríamos crear unha rede de profesionais, de xente que tamén entenda a forma de traballar como entendemos nós, non? Con toda esta lógica da técnica vocal que vos comentei antes, sempre para facer intercambios, compartir experiencias e intentar mellorar, sempre mellorar, porque todo é criticable. Nós tamén sabemos que como equipo podemos mellorar moitas cousas, non? Extender esta actividade a máis centros, vale? Para que vistes aquí? Isto non é un concerto, xa vos lo dixe, non é unha aula aberta. Entón, lóxicamente hai e haberá imprecisións,
Sempre hai imprecisións nos ensaios. Estas imprecisións teñense que ir pulindo, para iso están os ensaios, teñense que ir coidando paulatinamente todo ese aspecto musical, vale? E é o que pretendemos facer, non? Pero sempre con naturalidade, porque se non hai naturalidade, ao final cantamos cunha presión e eu e todo o equipo, o último que queremos é que veñades a cantar con presión, porque entón isto deixámoslo. Tedes que vir a cantar felices, e se saen ben, e se saen mal, pois xa se corrixirá, e xa se irá aprendendo, vale? E o convencemento musical, pois pouco a pouco tamén se vai vendo, o Día das Letras Galegas e dos Mallos que cantamos na escola, quedamos alucinados porque cantaron cunha seguridade tremenda, entón, todos esos resultados ao longo prazo vanse vendo.